Alá 100 anos ben cumpridos dende que en Soutelo de Montes naceu un neno de nome Avelino. Foi Avelino Cachafeiro o neno máis rebuldeiro, amigo de andar nas festas tras dos gaiteiros. Na súa cabeciña soaban a música celestial as ruadas, as muiñeiras e os alalás. E pola súa teimosía e mailo seu afán, os pais mercáronlle unha gaita ao pillabán. De noviño a tocar a gaita aprendeu e axiña nun gaiteiro de sona se converteu. Con seu pai e seus irmáns, polo xunto, formou o mellor grupo de gaiteiros do mundo. E cos gaiteiros de Soutelo levou a música desta terra polo mundo enteiro. Tocaba melodías tan fermosas que no seu redor facían corro as mozas. E a xente cantaba coplas que falaban do moito que Avelino moceaba. Meniñas, corred ao oílo, meniñas, corred a velo, que é moita a gaita gaitiña do gaiteiro de Soutelo. Foi nas festas de Chantada onde lle aconteceu unha historia nunca ata agora contada. Tocaba Avelino con xenio no medio da xente toda e arrimáronnselle as mozas como nos contaba a copla. Alí, entre elas, ollou a máis bela, a máis garrida, a máis engaiolante moza que en toda a vida vira. Era Xosefa, a moza que o enfeitizou. E ao remate da festa buscouna entre todas as mozas e así lle falou. Por eses teus ollos, meniña, daría eu a miña vida. Mais ela, algareira, retrucoulle. Ai, Avelino Cachafeiro, xa teño oído que o mesmo lles dis a todas, que es ti moi vivo. Pero o sentir de Avelino era sincero e díxolle con paixón e aire serio. Nunha semana fareiche a máis fermosa das muñeiras, con tal de que un pouquiño ti me queiras. E contestoulle ela misteriosa. Ti fai logo esa muiñeira, que non che ha faltar quen ben te queira. E así voltou Avelino pra Soutelo, pensando na mociña dos seus anceios. E con cariño adicouse a aquela tarefa tan doada, compor unha muiñeira pra a súa amada. Mais a muiñeira non lle saía, na cabeciña non lle soaba, aínda que moito e todos os días nela teimaba. Compuxo nesas o gaiteiriño pasobdobles e foliadas, armou xotas, polcas e alboradas, mais non houbo aire naquela semaniña enteira que con xeito lle soase a muiñeira. Chegou o domingo e coa alma triste e cansada colleu na bicicleta o camiño de Chantada. Quedara de levarlle unha muiñeira a Xosefa e levaba as mans baldeiras e a gorxa seca. Remoendo nas súas coitas, atopouse no camiño con Manuel, arrieiro e bo amigo, e parou a latricar con el. Arrieiro amigo, cántame a muiñeira máis fermosa que teñas oído nesta terra nosa, que hei namorar unha dama que me ten a alma enmeigada. E Manuel contestoulle esquivo. Eu non paro de andar dun ladiño para outro. Eu non sei cantar nin tampouco sei tocar o bombo. Apesarado, seguiu o gaiteiro camiño de Chantada sen atopar a inspiración da muiñeira que procuraba. Mais de súpeto, coma por un encantamento musical, coas palabras do amigo Manuel deu en cantar: Eu non paro de andar dun ladiño para outro, eu non sei cantar, nin tampouco sei tocar o bombo. Eu non paro de andar dun ladiño para outro, eu non sei cantar, la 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 la. Cantaruxou outra volta aquelas palabras e brincoulle o corazón oindo como soaban. É unha muiñeira. E unha muiñeira. Grazas, Manoliño. Sacáchesme dunha boa tobeira. Freou a bicicleta, botouna a un lado, colleu a bolsa, armou a gaita e comezou a tocar. Chegou a Antas co ánimo renovado e contoulle ao amigo zapateiro todo o que lle tiña pasado. O zapateiro ría a cachón coa historia aquela e díxolle arremedando a gaita coa xubela. Mira, Abelino, esta muiñeiriña nova, quen a trouxo a esta terra? O zapateiro de Antas na punta dunha xubela. Ala, hasta logo, vaia ben. Algo amolado polo ton bulreiro do seu amigo, Abelino seguiu o camiño. E de novo, o encantamento musical volveu a brollar ao son do seu pedalear. Esta muiñeiriña nova quen a trouxo a esta terra? O zapateiro de Antas na punta dunha xubela. Esta muiñeiriña nova quen a trouxo a esta terra? O zapateiro de Antas na punta dunha xubela. Freou a bicicleta, botouna a un lado, colleu a bolsa, armou a gaita e comezou a tocar. As cousas ían mellorando, pero a hora acordada con Xosefa estaba chegando. Pasando por Carballedo, xa de Chantada á beira, atopouse con Maruxa, amiga e costureira. Levo moita présa, mija. Falaremos outro día. Mentres Abelino se arredaba na bicicleta, dicíalle Maruxa esta letra. Todas as costureriñas son amigas da conversa. O que ha de falar con elas, que non leve moita présa. Atrapou no aire Abelino aquelas palabras e compasounas ao ritmo vivo das súas pedaladas. Todas as costureiriñas son amigas da conversa. O que ha de falar con elas que non leve moita présa. Todas as costureiriñas son amigas da conversa. O que ha de falar con elas que non leve moita présa. Freou a bicicleta, botouna a un lado, colleu a bolsa, armou a gaita e comezou a tocar. Cando as 6 da tarde deron no reloxo da campá, atopouse con Xosefa, doce e fermosa como unha mazá. Espera logo, a ver, toca, home, toca. Toca a ver como soa esa muiñeira, meu gaiteiriño lanzal. Toca a muiñeira, pero que soe en todo o val. Co corazón a brincarlle como un poldriño no peito, foi Abelino armando a gaita, o fol, o ronco, o punteiro. E no val de Chantada soou por vez primeira a muiñeira que axudaron a crear o arrieiro, o zapateiro e a costureira. Xosefa tornou namorada do gaiteiro que tan fermosa melodía tocaba. Aquel mesmo domingo, alumados pola luz das estrelas, falaron de amor e acordaron en casar Avelino e mais Xosefa. E a muiñeira que naceu por un amor enchantada tócase en toda Galiza por ser música encantada. E colorín colorada, cando soa a gaita hai foliada. E colorín colorón, cando soa a gaita hai folión.